esta pregunta e este debate no ánimo construtivo ante o drama tan importante que ten este país. E permítame que empece por unha cousa que non podo obviar. Instituto Nacional de Estadística. Índice de Produción Industrial hasta outubro de 2011. Crecemento ou decrecemento en España menos o 0,69%. Decrecemento en Galicia o 7%. Cae o índice de produción industrial 10 veces máis en Galicia que en España. Entón, usted ou está contando unha mentira ou ten un erro. Lle pido, repase este dato, porque é clave para que sigamos falando. Obviando isto, presidente, que non era a miña intención darlle este dato, permítame que lle faga 4 reflexións buscando algo positivo. Primeira reflexión. Vostede ostenta en este momento o récord de ser o presidente de Galicia que tuvo en toda a súa historia máis número de parados e paradas. Vostede ten un récord en este momento no que todos temos a responsabilidade de axudarlle a corrixir. Pero se non diagnosticamos ben o problema, xa nunca seremos capaces de abordar unha solución. Señor presidente, permítame que lle enseñe esta gráfica. Esta gráfica o único que demostra é que entre 2009 e 2011 o crecemento do desemprego en Galicia é do 41%, cando o crecemento do desemprego en España é do 22%. Crece o desemprego en Galicia, señor presidente, desde o 2009 ao 2011, o doble en Galicia que en España. Non convirtamos esa en unha mentira porque senón fallamos completamente no diagnóstico. Cada día van ao paro, señor presidente, en Galicia 376 personas. No mes de novembro creceu o desemprego en España o 1,3% e creceu en Galicia o 4,66%. 3,5 veces máis de crecemento do desemprego en Galicia que en España. E entre xaneiro e setembro, señor presidente, o número de ERES en España incrementouse en un 6,8% e en Galicia en un 58%. Non lle digo isto como un reproche, senón como un diagnóstico, porque temos que abordar este problema, señor presidente. Temos que buscar fórmulas. E a primeira pregunta que habrá que facerse, vostede como presidente, o seu grupo parlamentario e nós como oposición, é que está pasando en Galicia para que o comportamento con relación a España sexa claramente negativo en cifras tremendamente importantes. Señor presidente, desde o ánimo de buscar acordos e propostas, lle pido, abandone o espello retrovisor. Conduzca mirando para diante, non conduzca mirando por o retrovisor. Busca unha fórmula a que nos brindamos a colaborar con vostede. Se vostedes van a aprobar un orzamento cun crecemento do 0,6% para o ano que ven, en términos reales, eso significa destruir 15.000 ou 20.000 empregos máis. Señor Vázquez, por favor. Nos meteremos, remato, señora presidenta, en cifras reais que rondarán os 350.000 homes e mulleres que van a estar sin emprego e sin expectativa. É o último ano da súa legislatura, señor Feijóo. Queremos colaborar con vostedes e queremos aportar fórmulas para traballar en ese camiño. Por eso, lle pido propostas, señor presidente. Lle pido que propostas ten. Nada máis e moitas gracias. Muchísimas gracias, señora presidenta. Señor presidente, para empezar, lle vou entregar á presidenta do Parlamento o dato do Instituto Nacional de Estadística que corrobora o que lle digo. Non mentiu, ou engañaron ou se equivoca. Nada máis, non perdo máis tempo. Segundo elemento. Isto sabe que era? Recórdolle que era isto, señor presidente, a todos vostedes. Este é o programa electoral do Partido Popular cando se presentaron. E todas estas follas non é o programa, eran as políticas de emprego. E saben como empezaban? Dicindo que con 189.903 parados inscritos no INEM era a peor desgracia que tiña Galicia por culpa do goberno socialista. Como cambia a vida, verdad? Como cambia a vida? 183.000, 189.000 eran un drama. Era un drama por o goberno que gobernaba este país. E 330.000 non é ningún drama. É culpa de Madrid. Como cambia a vida? Silencio, por favor. Señorías, señor presidente, non
non é a voluntad de confrontación. Vostede ten que asumir que ten que deixar de mirar para atrás e mirar para fora. O paro non é un problema do presidente nin do PP, é un problema de todos. Pero é que o principal responsable de sacar adiante este país debería ser o seu presidente e o seu goberno, digo eu. Polo tanto, señor Feijóo, vostede non pode seguir escapando e escapando de maneira interminable os problemas deste país. É que vostede acaba xa o terceiro ano e eu quero traballar en cousas concretas e propostas. Mire, a semana que ven debatimos os orzamentos. Permítame que por unha vez lle cambie unha pregunta por unha proposta. Eu lle fago unha proposta concreta, señor Feijóo. Unha proposta de pactar unha reforma nos orzamentos para crear 20.000 postos de traballo no ano 2012. Unha proposta para modificar, asumindo nós responsabilidades para sacalos de outras partidas, 120 millóns de euros. E dedicalos a 3 grandes bloques. Empreo xoven, máis de 60.000 mozos que non teñen traballo nin expectativa. Emprego unha economía social, colaborando cos concellos e cofinanciando para xenerar políticas públicas que melloren a calidad de vida e emprego en sectores productivos estratégicos deste país. Asumimos como oposición o coste que signifique sacar dun sitio para poñer en outro. Fago vostede. Nos queda a semana que ven. Non condene a este país a volver a estar o 2012 destruindo miles de postos de traballo. 20.000 postos de traballo pactado en un acordo global asumindo de onde hai que sacar ese fondo. Señor presidente, remato. Remate, por favor. Un 1% do orzamento deste país non sería xusto adicalo ao maior problema que teñen os homes e mulleres deste país? Concrete, señor Feijóo. Moitas gracias, señor Vázquez. Nós gracias. estamos dispostos a apoialo e a asumir esa responsabilidade. Nada máis e moitas gracias. Joder, un minuto.